Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Carlos Cés, que é o presidente da Asociación A Moreniña de Rianxo. Bos días, Carlos, gracias por vir xente aquí. Hola, grazas a vos por invitarme. Bueno, a Moreniña está na organización das festas máis importantes, non? de Rianxo, como son a Guadalupe. Contame un pouquiño como é, canto levades nesa organización? Pois a asociación naceu no 2002, un pouco en resposta a unha necesidade que había de, digamos, formalizar o que era unha comisión de festas pola nova lei de asociacións e tal, e para facerse cargo un pouco da celebración máis importante que hai en Rianxo, que son as festas de Guadalupe, que ainda que sempre a festa principal e o Concello tamén está involucrado nelas, é certo que sen unha comisión de veciños que se dedique a impulsalas e a organizalas e a xuntar outros medios de financiación que o Concello mellor non pode, pois é o motivo de que tiñamos unhas festas tan grandes, tan poderosas e tan potentes. Porque cales serían máis ou menos esas labores que tedes que facer cada ano? Pois aínda seguimos coa aquela de ir pedindo aos veciños porta a porta. E aparte, outras promocións publicitarias e cosas deste estilo que mellor da man da administración son máis complicadas ou requiren máis complexidade. E a xente, que tal nesto de porta a porta, que tal se vai portando? Bueno, hai de todo. Cada vez costa máis porque isto é algo que ven de vello, como decimos sempre. Antes, digamos que, en certo modo, había un momento no que casi era unha obriga como veciño de colaborar cas festas. Agora, hai moita xente máis nova que lle costa entrar neste, ou xente que veu de fora, que lle costa entrar nesta dinámica, pero, bueno, se non é ca chega directa, si que teñen outras formas de colaborar ca festa, máis ou menos, incluso a xente máis xoven de forma tradicional pedíase os matrimonios, pero é certo que hai moita xente, cada vez hai menos matrimonios, evidentemente, entón a xente busca outras formas de colaborar e si que hai despois xente xoven que tamén fai a súa chega á festa. E a festa deste ano, que podemos decir? Como ides organizando? Pois nada, estamos un pouco na liña de sempre. Agora vamos sacar unha novidade de novo merchandising, cousiñas para, recordos da Guadalupe para comprar, para ter na casa, para vestir. E polo demais temos todo máis ou menos xa encarrilado, contratado, porque hoxe en día as orquestas casi as tes que reservar cun ano de antelación. E incluso non só as máis grandes, sino incluso hai días para os que as orquestas quedan pouquiñas que... Sí, é terrible de ter que estar casi un ano antes anticipando que orquestas vas querer ter para as festas do ano que ven, que ainda casi non remataches as que estás. É un problema que nos atopamos non só nós, sino moitas comisións se están atopando con ese problema de ter que reservar, sobre todo as que queren orquestas moi grandes ou moi... as que máis quere a xente moitas veces dun ano para outro xa nas tes que anticiparte. Hai reservas hasta 2028 xa de moitas orquestas. Carai. E das que van vir este ano, xa podemos dicir algunhas ou ainda non? Sí, de feito estamos publicando desde fai meses, xa levamos unhas cuantas orquestas publicadas. A nós non fuximos das orquestas máis... Hai xente que nos di, por que non tedes mellores orquestas? As orquestas témolas, para nós, son das mellores. O que pasa é que non son das máis caras. Entón, aí temos hai xente que... moita xente nos apoia na liña que temos de traer orquestas que non son as típicas dunha verbena, porque nós apostamos por orquestas que fan outro tipo de música, como a Asia, como a América de Vigo, como a Banda Gaudí, como este ano vai estar a Última Legión, ou Arizona, que son orquestas que fan unha música máis variada, pero non é a típica de verbenera, de cumbia, merengue e tal, non. Pero deses tamén temos, é dicir, gustanos combinar. Queremos ter a típica orquesta que é esta verbenera, temos, por exemplo, a Charleston Big Band, ou a Cinema, ou a Gran Parada, por suposto, que é a orquestra da casa, que fan, nos creemos que son das mellores orquestas que hai. E aparte, combinámolas cada día, pois unha orquesta que fai outro tipo de música, non tan verbenera antes, agora xa empeza a ser verbenera, porque cada vez empeza a haber máis formacións deste tipo, é un pouco orientada, iba a decir, non só a xente xoven, sino tamén a xente maior e da miña idade, que nos gusta a música pois dos 80, dos 90, máis tipo rock, aínda que, botan de todo, porque botan temas actuais tamén, dos que toda a chavalada se sabe as letras, eu non, quero decir que, no fondo, sí que equilibran o repertorio para o público que teñen diante.
Entón intentamos eso, intentamos traer orquestas coñecidas e que fagan festa e verbena como queremos que fagan, variada para todos os públicos, desde os máis maiores hasta os máis cativos. E máis alá da verbena, que máis hai? Que máis atractivos hai? Pois apostamos por unha programación cultural moi grande. De feito, unha das bazas que movemos e sempre o reivindicamos así é que as festas populares teñen que ser un espazo de cultura, de encontro para os veciños e de todas as idades. Na programación cultural temos desde algo tan típico, pero ao mesmo tempo tan demandado como son as bandas de música populares, que a xente maior pides moito, pero hai moita xente xoven que tamén está integrada en proxectos de bandas populares. Entón temos a mostra de bandas, temos todo un programa de actividades pensadas en principio para as familias e para os máis pequenos, pero que tamén contempla cultura urbana pois para mozos e mozas, non? O Ceiba Rimas, unha exhibición, un concerto de freestyle en galego, que consideramos que tamén é importante. Ademais, todas estas actividades fanse sempre na rúa. Temos un día dedicado ao circo, temos un día dedicado aos oficios tradicionais, temos un día dedicado ao baile, varios días dedicados a baile e música tradicionais, con obradoiros para os pequenos, con xogos tradicionais e populares. Intentamos que toda a xente, todas as familias podan participar nas actividades de día que chamamos, porque estas actividades normalmente son pola mañá e pola tarde, e o que intentamos é que todo o día haxa algo que facer en Rianxo. E de masificada como vai a Guadalupe? Porque cada vez as festas vai máis xente e non sei se chega un límite xa que non se pode moito disfrutar tampouco. A ver, a Guadalupe o que ten é que está nunhas datas en setembro no que xa pasaron todas as grandes festas do verán, empezaron as clases ás universidades e os institutos en moitos sitios, entón pola semana os que estamos ali somos os da casa. Ven xente de fora, pero digamos que ti miras e coñecémonos todos, non? E ainda así dá gusto ver o campo cheo, a praza a xente bailando o martes e o mércoles, que son os días a priori máis frouxos, non? Pero despois, claro, o xoves, día do feirón, pola noite, aquelo é, xa polo día, a cantidad de xente que hai no feirón, e despois a noite, unha das verbenas que máis afluencia ten. O sábado tamén un dos días de máis afluencia, porque moita xente de fora soben o sábado, e por suposto o último venres, que eso xa, mires onde mires, moitísima xente de fora, e costanos vernos os de ali, vernos as caras, porque realmente está un día no que a praza de Rianxo bota por fora, no, que a cantidad de xente que ven. Non sei se tedes unha cifra de canta xente poderá pasar máis ou menos. Aí quen estima é a policía, só estimar alrededor dunhas 15.000 persoas, non na praza porque non caben, pero sí en toda a contorna. Incluso, ás veces máis, eles guíanse polo número de coches, e, bueno, as cifras que andan por aí sobre as 15.000, 20.000 persoas. E da xente que ven nova a Rianxo e que coñece Rianxo por primeira vez, que vos din? Que lles chama a atención ou que lles gusta? Bueno, nos guiámonos moito no que comentan en redes sociais e tamén do que din en programas de televisión, que andan por aí e comentan e tal, que hai xente que ve unha vez e repite, non? Que soen adoitan non perder unha vez que veñen, hai xente que pide vacacións para vir para Guadalupe, hai xente que programa, digamos, o ano. Nos desde xaneiro, febreiro, marzo xa empezamos a recibir mensaxes preguntarnos en que data son a Guadalupe que teño que pedir as vacacións. Entón estamos nesa tónica. Caramba. E canta xente a organiza? Cantos participades da organización? Pois somos pouquiños, somos 10 persoas na comisión de festas, bueno, na asociación da que sae a comisión de festas da Guadalupe, non? Despois hai un grupo aparte que organiza os xogos das peñas e tal, pero realmente somos só 10 persoas. Si que estamos facendo unha chamada que se anime a xente, os veciños, a vir a botar unha man porque fai falta, e aparte porque fan falta ideas novas. Eu levo, aínda que son presidentes do 2022, eu levo desde o 2003 na asociación, e, bueno, teño as miñas formas de ver as cousas e de facer as cousas. Ven xente nova que ven con novas ideas que se van metendo. Tamén no meu momento apostei por cousas novas como Feirón Mariñeiro e agora un dos días impensables da Guadalupe, non? Pero eu creo que ten que vir xente a propoñer cousas novas. Este ano fixemos fora das festas da Guadalupe, fixemos unha novidade que foi durante todo o inverno. Fixemos uns concertos en locais, os que chamamos cacharelas, concertos de grupos de rock, de rock e de máis tipos, pero esencialmente de rock,
e foron un éxito. Para ser en Rianxo ahora mismo non hai moita movida, como houve aí tempo que era os venres de Rianxo eran coñecidos en toda a ría, pero eso hai tempo xa que morreu. Entón, nós o que intentábamos era revitalizar un pouco as noites dos venres e dos sábados, pois facendo estes pequenos concertos nos locais. A verdade, quedamos moi contentos co resultado, posiblemente repitamos algo similar para o ano, porque, bueno, dache un lugar e un motivo para quedar en Rianxo, sair un venres e un sábado a noite do inverno, no? Que é un período moi longo no que ten datas moi contadas nas que tes movimento por ali. E facedes tamén outro tipo de cousas que me contabas fora da Guadalupe, non sei se queres mencionar algunha máis, algunha das outras actividades que tedes fora da Guadalupe. Sí, despois tentamos organizar algo pois para o Entroido, para o Samaín, e despois que nos poden pedir colaboración para algunha outra data, algunha actividade. Facemos tamén unha pequena actividade no Rianxo Gaming, que é o evento de videoxogos que temos en Rianxo tamén no verán. Aí colaboramos. Samaín levamos anos facendo, aparte dunha festa con espectáculo pirotécnico, pois unha casa do terror, no? Entón temos colas kilométricas de xente que ven ver a casa do terror, que é modestiña, pero bueno, funcionou ben e a xente que vela. No Entroido este ano fixemos un cocido popular e funcionou, bueno, bastante ben, posiblemente po ano vai a mellor. Intentamos ir dinamizando en datas sinaladas pois a vida do pobo. Non só nós, hai moitas asociacións en Rianxo que se dedican a eso, moitas delas en parroquias, nas parroquias funcionan moi ben, están facendo que os veciños se xunten a facer cousas, a facer actividades, desde exercicio, deportes, teatro, concertiños, obradoiros. Hai un tecido asociativo en Rianxo moi bo e moi importante, e despois tamén moitas comisións de festas que cada unha fai evidentemente a súa tal. Cada parroquia ten a súa festa. En Rianxo hai 3 que son as do Pazo, que son agora, as do Carme no verán, as da Guadalupe tamén no verán, e dá gusto que a xente organice cousas e se mova por darlle esa vida ao pobo que fai, bueno, que o pobo funcione, porque isto beneficia ao final aos comercios, beneficia a imaxe externa que proxecta Rianxo de festa moi ben entendida, porque nunca temos problemas de ningún tipo, tocamos madeira, sempre son unhas festas moi civilizadas e non adoita haber grandes problemas de ningún tipo, o sea, dá gusto. E antes falábame dun premio, non sei se o queres amosar, un premio que bueno, tenes aí. O ano pasado a TVG organizou o programa da Superfesta de Galicia e, bueno, ganamos nós, entón temos aquí un premio que nos pon que somos a Superfesta de Galicia de 2025, pero eu creo que en 2026, ainda que non sei se hai programa ou non, pero tamén somos a Superfesta 2026 e dos anos que veñan, porque se somos un ano non temos motivo para non ser o seguinte. Para vos, desde logo, si que é a Superfesta ano tras ano, non? Claro. Ibache tamén comentar, pois, non sei que interese ten a festa, ten interese de Galicia. De Galicia. Sí, interese turístico de Galicia, pero, por exemplo, a Rianxeira, eu penso que non pode haber nada máis internacional que a Rianxeira, que sabe todo o mundo, que cantan en todos os lugares do mundo, non? Eso tamén para vos ten que ser un orgullo, decir, esta canción que fala de nós tamén é coñecida en todas partes, non? Sí, e máis moitas veces que temos feito viaxes de intercambio con outros sitios nos que tamén hai virxes de Guadalupe, pois en Braga, en Guadalupe Cáceres, que é onde ven a nosa imaxe, non? En Sevilla, en Hondarribía, en todos os lados coñecen a canción e dá gusto. O ano pasado estuvemos na Lama, que teñen tamén unha romería importante da Virxe de Guadalupe no verán, e toda a migración mexicana, e coñecen a Rianxeira, cántana, é unha canción fora de Galicia bastante máis coñecida que o propio hino galego, non? Sí. Bueno, o hino galego ten ese que é máis institucional, pero a Rianxeira que se canta en todos lados. Na Argentina canta moita xente, e bueno, nos intentamos tamén espallala e facerlle esa pequena homenaxe que temos o último día das festas, o das bengalas, cando todos, que as orquestas, cantamos ás 2 da mañá, con todo o campo da festa, pois
alumeado cas bengalas. Que bonito. E as outras virxes que hai nos outros sitios son semellantes ou son moi diferentes? Hai digamos, hai dous arquetipos, non? Está as que se parecen á Virxe de Guadalupe de Cáceres, que é a original, a que apareceu, unha figura gótica do século XII ou XIII, que é negra, entón está vestida cun manto, entón todas as que teñen esta forma triangular co manto vestida e que son negras, pois son, digamos, feitas a imaxe e semellanza da de Guadalupe. Pero despois hai outras virxes de Guadalupe que son máis do estilo tradicional, unha virxe de pé, non sempre morena, ás veces é branca, pois, por exemplo, en Braga ou recordo ahora máis sitios, pero bueno, hai moitísimas virxes de Guadalupe na península e, por exemplo, a mexicana tamén ten o arquetipo de muller máis tradicional, o sea, máis afeito á iconografía religiosa tradicional, non? Que xa está de pé, está de outra forma, non está con este manto ni da mesma forma, que é un culto tamén moi coñecido no mundo da Guadalupe mexicana, pero digamos que a máis antigua orixe é a de Guadalupe Cáceres, que de onde sae a nosa imaxe. E xa para ir rematando, preguntarse que é o máis complicado de estar na asociación, de organizar todo isto, que ten que ser moi difícil, e o máis reconfortante tamén? O máis complicado son, sen dúbida, a esperar. Agardar, porque tens que agardar por papeles, tens que agardar por orzamentos, tens que agardar por as propias reunións nosas, porque ás veces queres tomar decisións rápidas e non podes, tens que agardar por permisos, tens que despois agardar a que pase o tempo para que chegue a festa, tens que agardar a que empece agora o xullo para que podamos empezar a pedir polas casas e ver se os cartos chegan, queda tranquilos, porque mentras tanto non quedas tranquilo, agardar para ver se te conceden as subvencións. Entón, ao longo do ano estás agardando a que pasen as cousas que che van decir, bueno, pois podo organizar a festa con tranquilidade, xa está feita. Ao final, chega aí poucos días antes da festa cando máis tranquilo estás, porque xa está todo feito, non? E o reconfortante é, pois, sobre todo, ver que xa funciona, ver que unha vez que a cousa empezou, aquelo se enche de xente, e despois ver os comentarios da xente nas redes sociais e que che fan e tal. Que aquí, evidentemente, hai os comentarios bons e os comentarios malos. Por que? A persoa que lle gustan os fogos artificiais son a mitade, a xente que lle molesta os fogos artificiais son outra mitade. Entón, uns dinche, botade máis bombas, e outros dinche, non botedes bombas, que me molestan o can, ou a miña nai, ou o meu fillo, ou a quen sexa. Entón, nos estamos aí na difícil posición de non poder contentar nin a uns nin aos outros. Entón, o que facemos é intentar facer un pouco de todo para que haxa algo a gusto de todo o mundo, entón, polo menos, a xente soe quedar ca cousa que lle gusta, non? Porque senón é imposible. O dos fuegos é algo que nos eliminamos todas as bombas das festas, a gas, o domingo, e o último día que facemos unha traca pequena. Entón, moita xente está encantada. Hai moita xente xoven que non entende porque ás 10 da mañá se botan bombas, non? Pero a xente maior dixe, pois, se non hai bombas non parece festa. Eu entendo unha postura, entendo a outra. Agora, as dúas cousas a vez nas podo facer. Non podo botar bombas para a mitad da xente e que a outra mitad da xente nas escoiten. Entón, este é un exemplo. Outro exemplo é das bandas de música. A xente maior gustalle que a banda de música dé unha alborada pola mañá. Pero que o luns, o martes, o mércores e o xoves non hai bandas de música que podan tocar pola mañá porque a xente, os rapaces, están traballando ou están xa nas clases e no instituto. Entón, non podemos ter bandas de música todas as mañás porque é imposible. E como isto, moitas cousas. Son pequenos detalles que nos, sabemos que do que fagamos, a mitad da xente non lle vai gustar. E a outra mitad sí. Entón, intentamos quedar cas cousas positivas, aceptamos as críticas e máis ben, é dicir, a nos sempre que acaban as festas facemos unha enquisa e poñemos que o que máis vos gustou, o que menos, valorade, e a xente dinos, pois, gustounos isto, non nos gustou isto, e nos tentamos facerlle caso. O que pasa que moita xente dirá, é que non fan caso o que digo, non facemos caso, pero é que hai moita máis xente que dixo o contrario, entón, non é... E despois tamén ás veces facemos o que nos apetece a nós, por suposto. Eso tamén é importante, non? É dicir, tamén nos gusta facer as festas que a nós nos gustan. Entón, bueno, todo eso aí remexido, pois é o resultado
o que dá como resultado as festas de Guadalupe, que son o máis variadas que creemos que podemos facer, intentando ofrecer de todo para todas as idades e ao longo de todo o día. É dicir, creo que máis non se pode pedir. E vos chegadelas a disfrutar? Sí, sen Sí, dúbida. ou hai demasiado Hai anos peores, pero últimamente, a verdade, teño os compañeros en Comisión de Festas que son maravillosos, animan a que a cousa sala ben, tiran para arriba de min tamén, porque ao final estou ao frente, eu son o que madrugo, eles depois botan hasta as tantas da mañá, pero bueno, non teño problema en levantarme máis cedo e facer cousiñas por ali, non? Pero non hai problema, nese sentido levámoslo ben, pero sí que botan moito de min para arriba porque se non sería terrible, non? Moitas grazas. E agora xa dentro de nada, en canto acaben estas, xa empezar a preparar as outras, non? Sí, incluso xa vou dicir que xa temos unha orquestra reservada para 2027. Caramba. Temos unha orquestra reservada para guardada, non aínda confirmada, pero sí guardada para 2027 porque non lo ofreceu e dixemos, veña, sen compromiso, pois veña, quede guardada e pois dependendo do que sala deste, pois tamén decidiremos, non? Pero sí, ás veces hai que facer estas cousas. Bueno, pois hai que estar aí na brecha todo o tempo pendientes. Bueno, pois moitísimas gracias, Carlos, por viros ata aquí. Grazas a vos por convidarme. Nada, e que saia moi ben as festas e que siga achegándose a xente a Guadalupe, que xa vemos que é unha festa máis variada e que non se van a decepcionar, non se van a... Vamos, que non se van a arrepentir. Sería raro. Sería raro que se arrepentisen. Moitísimas gracias tamén por estar aí e vémonos na próxima entrevista.